Bueno, moi bons días. É un prazer presentar na facultade esta nova edición da Bolsa Nacho Mirás para xornalistas noveis. É unha bolsa que leva o nome dun xornalista, foi profesor da Facom, unha persoa que deixou unha fonda pegada no noso centro, que defendeu sempre o noso oficio de ser xornalistas, a nosa valía, e que loitou sempre a favor dese espírito de facerse valer, non? E iso é o que realmente se transmite nesta bolsa da Nacho Mirás, a que podedes presentarvos. Hoxe presentamos esta nova edición e ademais imos a presentar a gañadora da edición pasada, exalumna nosa, Cintia, que despois vos falará do seu proxecto. Queremos agradecerlle un ano máis ao Colexio de Xornalistas de Galicia e tamén á banca a continuidade desta iniciativa, unha iniciativa que ademais pretende facer realidade os vosos proxectos profesionais. Falaremos agora de algúns dos últimos anos e poderedes coñecer de primeira man o de Cintia. Desta bolsa naceron proxectos tan interesantes, para que teñades unha idea, como un mapa de medios galegos, mediamapa.gal, unha web sobre a música e o baile tradicional galegos, Punto e Volta, Feira, un documental sobre as feiras galegas, un medio digital para nenos que se chama Pícaros, unha web sobre a diversidade lingüística, cultural e histórica galega, Entre Linguas, un medio digital sobre o deporte galego e deporte, un medio sobre moda, A Cousa, outro sobre contidos culturais para a xeración Z, Zoom na Bagatela, e xa máis recentemente Notas á Marxe, que seguro que vos sona a todos e a todas, un espacio cultural en forma de podcast e newsletter. E hoxe imos a coñecer o Quen son elas, que é un proxecto de Cintia Piñeiro, exalumna de xornalismo, que se graduou no ano 2022, non lembro mal, e que é un espacio radiofónico sobre os deportes minoritarios e minorizados dende unha perspectiva de xénero. Queremos darlle os parabéns en nome do decanato a Cintia por ser merecedora desta nova edición da Bolsa Nacho Mirás e despois falarávos, como digo, do seu proxecto. E sen máis, doulle xa a palabra a Ramón Mariño, que é o director de zona da banca de Santiago de Compostela. Moitas grazas. Grazas, Salvador. Moi bons días a todas e a todos. É unha satisfacción para min poder volver a estar un ano máis aquí nesta facultade. Xa casi me sinto como a da casa porque, levamos desde o ano 16, esos son 8 anos que vimos con esta iniciativa, colaborando, entonces un placer volver a estar por aquí. Esta bolsa é un apoio para os novos xornalistas recén licenciados nun momento clave das vosas vidas. Acabadesvos de despedir das aulas e tendes que iniciar unha traxectoria profesional e as decisións que tomedes, sin duda, marcarán o voso futuro. Apostar por un proxecto propio, polo emprendemento, é unha alternativa moi interesante que, ademais, vai vos achegar a unha experiencia e uns coñecementos que van enriquecer notablemente a vosa formación académica. Por outro lado, esta bolsa contribúe a impulsar unha posta en marcha de iniciativas nun ámbito mediático que veñen a enriquecer a oferta que existe actualmente na nosa comunidade autónoma. Como poidemos comprobar ata agora, todas as propostas que se presentaron destacan por ser innovadoras e por cubrir espacios informativos que moitas veces resultaría complicado de chegar a eles cos medios máis tradicionais. O bo exemplo desto é Quen son elas. O proxecto gañador da última edición da Bolsa está centrado en dar visibilidade ao deporte femenino, un campo no que estamos avanzando, pero consideramos que é moi lento todavía. En ese sentido, queremos aproveitar para trasladar os nosos parabéns a todo o equipo, desde a banca, a autora Cintia Piñeiro, polo magnífico traballo que realizou. Por último, tamén destacar e reseñar o
que con isto mantemos vivo o legado tanto humano como profesional de Nacho Mirás, que sempre defendeu a valía das novas xeracións de xornalistas e o importante papel que desempeñan os profesionais da información no marco da sociedade como garantes da pluralidade e da liberdade. Desde a banca somos firmes defensores de cara á mocidade, que temos que seguir promovendo este tipo de iniciativas e por iso vamos a tratar de seguir aquí e agradecer, como non pode ser de outra maneira, o traballo, que quen realiza este traballo pois son o Colexio de Xornalistas e a Facultade de Comunicación, que ano tras ano son os que desenrolan toda a actividade que leva a manter este evento. Pola nosa parte, pois nada, moitas grazas a todos. Moitas grazas, Ramón. Ten agora a palabra Xaime Leiro, que é membro do Colexio de Xornalistas de Galicia, membro da Xunta de Goberno. Moi ben, xa casi o dixo todo Alba e Ramón, pero en todo caso, desde o Colexio de Xornalistas, agradecer á facultad que nos acolla un ano máis aquí para presentar, digamos, unha iniciativa que é moi querida polo Colexio de Xornalistas por dous factores fundamentais. Un deles, xo decía Alba e Ramón, porque leva esta bolsa o nome de Nacho Mirás. E Nacho Mirás, desde este centro académico e desde fora, traballando nos medios de comunicación, fixo o indecible por dignificar a profesión. E, polo tanto, que esta bolsa leve o nome del sigue mantendo na memoria das xeneracións futuras a unha persona que nos momentos duros da profesión tratou de sacar o millor dela adiante. É un exemplo a seguir, é un personaxe que debedes mirar para atrás para recoller as experiencias que el deixou e que eu creo que vos aportará moito de cara ao futuro bucear na súa biografía. Pero a bolsa é importante tamén para o Colexio de Xornalistas por outro motivo, porque está centrado nas novas xeracións, bolso de seu futuro. O que sean os medios de comunicación dentro de 10, 15, 20 anos ou 40 anos vai ser o que vos queirades. Polo tanto, poñer o foco nas novas xeracións para que se fagan visibles é unha tarea que enche de orgullo o Colexio de Xornalistas. A bolsa permite que quen teña unha idea e que esa idea mereza o recoñecemento do xurado poida levarse á práctica. Eu creo que estades nunha edad no que todo o mundo ten na cabeza unha burbulla de proxectos ilusionantes. Desde o Colexio de Xornalistas o que queremos facer é animarvos a que presentedes todas esas iniciativas que creedes que poden ter viabilidade no futuro. Con esa idea xurdeu este proxecto e, máis, me comentaban que antes de sentarme nesta mesa, que unha das novedades xa desde o ano pasado é que se poden presentar todos os traballos de fin de grado e todos os másteres. Polo tanto, eu creo que xa é unha ventaxa comparativa respecto a edicións anteriores. Xa tendes un traballo previo feito que eu creo que podedes aproveitar. E máis, con independencia do propio proxecto en sí, o mero feito de obter a bolsa Nacho Mirás xa vos dá unha proyección, xa é un plus de recoñecemento da sociedade. Eu o ano pasado vin aquí a presentar tamén en nome do Colexio de Xornalistas a copresentar este acto e había dúas persoas que levaron, que eran beneficiarias da bolsa. E realmente saliron daqui as dúas con unha oferta de traballo en el Correo Gallego. E unha delas sigue traballando aí, en el Correo Gallego, de forma brillante, a outra decideu marcharse a outra empresa, pero porque ela quixo.
porque realmente a labor que estaba facendo era unha labor que merecía, digamos, o recoñecemento e nós estábamos encantados con ela. Por lo tanto, hai moitos factores que debedes de ter en conta para animarvos a presentarvos a esta bolsa. Eu tampouco non quería rematar a miña intervención sin agradecer a Ramón, digamos, a xenerosidade de a banca co compromiso con esta bolsa. É un compromiso coas novas xeracións, pero tamén é un compromiso co xornalismo de calidade. Polo tanto, é moi de agradecer que ano tras ano a banca se volque con esta iniciativa e desde o Colexio de Xornalistas yo agradecemos, porque se non fora así, pois a bolsa sería outra cousa e non tería, digamos, ese soporte económico que permite que de alguna maneira quenes están desenvolvendo ese traballo tamén teñan unha partida económica que lles permita facelo de forma digna. E sin máis, pola miña parte, eu teño aquí as, digamos, as características que deben de reunir os traballos que se queiran presentar, pero como están colgados na web, entendo que sodes unha xeración que xa non sodes de papel e que vos é moito máis fácil entrar na web e lelo que eu me dedique a enumerar os contidos que hai aquí. Se algún quere, deixolle aquí a documentación para que a vexa, pero anímovos a que entredes na web e calquera dúbida que teñades, pois está aquí María Xosé, que é a secretaria é a xerente do Colexio de Xornalistas, que é a que realmente é a especialista neste asunto e vos podería seguramente aclarar a calquera dúbida. Moitas gracias. Moitas gracias, Xaime. Ten agora a palabra Cintia Piñeiro. Bueno, pois moi bo día a todas e a todos. O primeiro, agradecervos, Alba, Ramón e Xaime, as vosas palabras. Para min é un auténtico prazer estar hoxe aquí presentándovos quen son elas. Como ben dicía Xaime, é unha oportunidade única para que poidades empezar a orientar o voso futuro laboral e especializalo no que realmente queredes facer. No meu caso, quen son elas, naceu a partir dun traballo de final de grado, que está por aí o meu titor, Fermín. Grazas a empaparme de información e de ver todo relativo ao panorama deportivo, pois dime conta que isto era realmente o que me quería dedicar, o que quería facer. Entón, vin unha oportunidade a Bolsa Nacho Mirás de poder presentalo pois nun formato que a mí me apaixoa, que é a radio. Entón, bueno, pois xurdeu así un pouco a idea, pero se vos parece ben, primeiro poñovos un vídeo introductorio que fixen en conxunto ca Facultade de Ciencias da Comunicación, aquí Reyes, a artícipe do vídeo, que foi con motivo do 8M, porque, como ben dicía Alba, pois este proxecto ten a mirada posta na perspectiva de xénero, e nada, eu creo que resume bastante ben o que é o proxecto. Entón, pois, se me permitides poñérvolo a modo introductorio, xa despois pasamos á presentación. Bueno, pois eu son Cintia Piñeiro e gradueime en xornalismo no ano 2022 e agora estou empezando o meu novo proxecto que se chama Quen son elas? Quen son elas é un podcast que pretende visibilizar as mulleres deportistas en Galicia, non só as mulleres en sí, sino tamén as súas disciplinas, os deportes tanto minoritarios como minorizados. E a miña intención é un pouquiño pois falar con elas, saber que é o que nos ten que contar, os seus logros, as súas iniciativas, que é o que aínda reclaman e, sobre todo, pois tamén darlle visibilidade ao seu deporte, non? Por outra banda, dicir que Quen son elas nace gracias á Bolsa Nacho Mirás, á súa 8ª edición,
que me fixeron gañadora co proxecto, co podcast, a quen estou profundamente agradecida porque grazas a non só a cuantía económica, senón ao recoñecemento e a confianza que depositaron en min, pois agora é posible ver estes primeiros episodios que sairán na web e tamén nas redes sociais. Teño moitas ganas de que vexades como está indo, eu estou moi contenta porque de momento as deportistas que entrevistei pois deronme moi boas noticias, moito entusiasmo en seguir adiante, en seguir visibilizando este eido. Se ben é certo que estamos camiñando na dirección correcta de cara ao deporte igualitario, sí que é certo que aínda queda moito que facer, que aínda quedan moitas noticias que sacar sobre elas, e quen son elas, precisamente como dice o seu nome, pois pretende iso, non? Visibilizar, dar un nome e que saibades un pouco que temos aquí deportistas de gran nivel, persoas que se están preparando este ano olímpico, estánse preparando para as mínimas, hai moitas, eu animo vos a que os coitedes porque realmente contan cousas increíbles, a súa traxectoria é realmente admirable, temos moitas mulleres en Galicia que están competindo a nivel internacional e a nivel mundial e que pouco se sabe. De feito, tamén creo que é importante coñecer moitas disciplinas novas que igual non soan tanto, non? É o caso dunha deportista que vai salir en breve en Quen son elas, que practica o slalom, que así de primeiras, pois moita xente, por exemplo, non sabe o que é o slalom, non? Que é unha disciplina que deriva do piragüismo. E esta chica, pois é a primeira muller galega que compite a nivel profesional, a nivel europeo, mundial, e que incluso se está preparando para as olímpicas. Esta chica, que se chama Ainhoa Lameiro, é un caso da infinidade deles que hai aquí en Galicia. Neste espazo radiofónico vamos a intentar visibilizalas e que as coñezades un pouquiño mellor. Por último, o meu aconsello sería que sobre todo centredes moi ben o que queredes destacar no voso traballo de final de grado. Para min personalmente foi moi importante, o meu traballo de final de grado foi precisamente Quen son elas, noutro formato, foi nun formato tipo reportaxe, pero sempre nesa temática, no xornalismo deportivo, e grazas a facelo e a empaparme de información sobre o xornalismo deportivo, sobre o panorama deportivo en xeral, souben que realmente isto era o que me gustaba e grazas a iso pois animeime tamén a participar despois no proxecto da Bolsa Nacho Mirás, pero tamén hai infinidade de proxectos nas que vos poderedes presentar de acordo á vosa temática e pois iso, que é moi importante elexir o tema porque pese a que é un trámite, o traballo de final de grado tamén é a oportunidade que vades a ter de falar do que vos gusta e de facer o que vos gusta, que no mundo laboral pois moitas veces non é así. E nada, pois ese é o meu aconsello e espero que vos vaya moi ben a todos. Bueno, como dicía e como antes anticipou Xaime, aproveitade moi ben o voso traballo de final de grado porque realmente para min foi a clave de hoxe estar aquí. Dadelle valor ao que estades facendo porque moitas veces se nos formula que é un trámite, pero realmente se vos lle dades o voso valor e lle dades a vosa pincelada do que é o que a vos gusta facer, realmente poden salir cousas moi bonitas. Isto foi o que me pasou a min con Quen son elas, por iso vos quero animar, non vos desesperedes, creo que aquí estades todos os de cuarto, se non me equivoco, non vos agobiedes co TCG, que realmente é moi bonito se realmente estades facendo de algo que vos gusta, e iso, que despois vos animedes de verdade a presentalo a proxectos como este, porque realmente é unha oportunidade única que nos dan tanto a cuantía económica como xa solamente a confianza que poñen en vós, que moitas veces é o que nos falta, non? Cando saímos daqui non temos confianza ni sequera en nós mesmos e que haxa alguén que nos diga pois este proxecto pode ter futuro, pois é de agradecer e iso é o motivo polo que eu lles agradezco profundamente que me escollesen nesta 8ª edición. E agora nada, teño unha presentación para ensinarvos un pouquiño o que estou facendo. Foron meses de un pouco plasmar, poñer en práctica todo o que eu plantexei teóricamente no documento. Bueno, non vos vou mentir, é dicir, son meses nos que, pues, explota un pouco a cabeza, non? De dicir, como vou plantear todo isto que formulei. Bueno, isto foi un pouco o resultado. Quen son elas ten 3 obxectivos principais. O primeiro é dar visibilidade a todos os deportes por igual. Como ben sabedes, en España temos un deporte que é o hexemónico, eu sou unha gran afeccionada, non o nego, que é o fútbol,
pero na nosa profesión, no xornalismo, moitas veces escápasenos o resto de disciplinas deportivas, non? Como dicía no vídeo, hai disciplinas que moitos e moitas ni siquiera soan, que é o slalom, non? E que é un deporte olímpico, hai a loita olímpica, e aquí temos mulleres de gran nivel que están agora preparando as mínimas. Lidia Pérez é unha delas que está facendo loita olímpica e que realmente eu confío en que vai a chegar porque lle está poñendo moito empeño, moita dedicación, pero que realmente, pois sí que é certo que se fala delas, que se buscades o seu nome aparecen noticias delas, pero falta moito que dar, non? No referente a isto, non? Eu sempre poño como exemplo, moitas veces sabemos que a plantilla completa do Deportivo da Coruña, que ahora mesmo pois, non está xogando ni siquiera en primeira división, pero non sabemos quen é Ainhoa Lameiro, non? Entón, esa é un pouquiño a intención que ten este formato radiofónico, que é dar visibilidade a todos os deportes por igual. En segundo lugar, como dicía antes, é poñer o foco na perspectiva de xénero. A min sempre me gusta ser optimista. Eu creo que estamos facendo un bo traballo e creo que estamos avanzando na dirección correcta. Vese, non? Na actualidade falanse de cousas ou nos xornais saen portadas que fai anos que ni siquiera se pensarían. Eu mesma me decatei facendo o traballo de final de grado que agora hai portadas, por exemplo, o equipo femenino de fútbol foi portada no Marca, foi portada no AS. Teño que dicir que eu cando fixen o traballo de final de grado no 2022 resultou un pouco máis complicado atopar portadas de mulleres deportivas no eido nacional. Agora, 2024, sí que están aparecendo, por iso digo que me gusta ter a perspectiva posta con un enfoque positivo. Creo que estamos avanzando na dirección correcta, pero quen son elas, pois vai a seguir poñendo foco aí na perspectiva de xénero. Creo que todas e todos como profesionais de verdade temos que atender a isto, porque para conseguir a igualdade que queremos hai que facelo. É por iso que a min gustame anticipar que no programa vou entrevistar tanto homes como mulleres, pero sí que é certo que as seccións estarán destinadas exclusivamente a falar do xénero feminino. E por último, pois é un medio de comunicación especializado en Galicia, é dicir, falaremos fundamentalmente de deportistas galegos e galegas. As plataformas nas que está disponible quen son elas é YouTube, Spotify, tamén hai unha páxina web. En YouTube poderedes ver, bueno, hai códigos QR por se algún quere entrar, pero se non ensinos. Son programas de entre 20 e 25 minutos, donde comezo por unha sección, hai 4, e despois paso á entrevista, aquí fago a introducción. Esta era unha práctica que ainda estaba prohibida para as mulleres. Comezamos. Esta é a primeira sección de Faino como Switcher, que agora vos explicarei o motivo do seu nome. E, bueno, despois máis adiante temos a primeira entrevista de quen son elas, que son Alba Gómez e Rosalía Soler, ambas dúas son nadadoras, campeoas galegas en numerosas ocasións de natación, cada unha na súa especialidade, Rosalía en volvoreta e Alba máis de fondo. No caso de Alba, ademais, ela ten varios récords autonómicos en salvamento e socorrismo, que é outra disciplina deportiva que temos. E nada, con elas, por exemplo, neste episodio que vai sobre a natación, falamos de temas, pois, por exemplo, de que elas non se poden dedicar exclusivamente ao seu deporte, malía ser profesionais na natación. Entonces falamos un pouco da semiprofesionalidade, das becas e axudas que na actualidade contan os nadadores, e incluso das taxas de abandono que hai nas idades de entrar na universidade por falta de recursos e por falta de medios. Despois, este mesmo, bueno, non o dixen, está, como pudistes ver, está no locutorio, é dicir, o primeiro programa gravado, e tamén haberá unha
as próximas grabacións serán tamén móviles, é dicir, desplazareime eu ao Centro de Tecnificación, por exemplo, de Pontevedra, porque hai moitas deportistas que non poden vir hasta aquí por motivos de que teñen adestramentos moi estrictos, e entón, por falta de tempo, son eu a que me desprazo ali. Despois, por outro lado, temos o mesmo programa, pero en formato audio, como vos dixen antes, eu son unha gran aficionada da radio, entón, pois, sempre quero ter un espazo onde prime o sentido da radio, non? Que é o escoitar e non ver. Entón, pois, está tamén disponible en Spotify para aqueles que lles guste tamén este formato. Como vos anticipaba antes, hai 4 seccións. A primeira de Faino como Switcher é unha sección na que falarei de pioneiras en Galicia, deportistas e mulleres. Por que Switcher? Pois porque Catherine Switcher, aínda que non é galega, foi unha deportista que tivo un papel fundamental á hora de avanzar en dereitos, e que a día de hoxe pois, o feito de que moitas atletas poidan competir nas Olímpicas é grazas a ela. Ela foi a primeira muller que correu a maratón de Boston cando estaba prohibido, inscribeuse cando non podía facelo, e o que a mí máis me gusta desta historia, o motivo polo que eu quixen representala no meu proxecto, é que este momento está filmado, é dicir, eu creo que unha imaxe fala máis que 1000 palabras, e o organizador da maratón de Boston, no momento que viu que había unha muller que estaba correndo, decidiu botala da carreira, foi o seu compañeiro e o seu adestrador quen axudaron a que este organizador non cumprise co seu obxectivo. E, bueno, se queredes saber un pouco máis da historia, animos a que escoitedes o primeiro episodio de Quen son elas, porque falo dela. E nada, era unha forma de homenaxear a unha muller pois que foi moi valente e que grazas a elas pois hoxe podemos disfrutar do deporte feminino tamén. En segundo lugar, os clásicos galegos, como dicía antes, é un medio especializado en Galicia, os xogos tradicionais sempre foron gran potencia en Galicia, entón sí que me apetecía facer unha sección destinada a isto, non? A falar dos xogos tradicionais que aínda se practican, que hai federacións e que hai ligas, pois, por exemplo, no Valmiñor, bueno, máis zonas, e que nada, pois teño moitas ganas tamén desta sección porque creo que vai dar moito de sí. A seguinte son as efemérides, que, bueno, creo que sempre é importante lembrar días sinalados. E, por último, as pequenas promesas. É dicir, creo que é tan importante recordar o pasado como poñer a proxección no futuro, non? Hai moitos xuvenís, cadetes, benxamís, en diferentes disciplinas que están realmente apuntando alto, que están facendo récords xa, aínda sendo menores de idade, non competindo en categorías absolutas, pero que están facendo moito de sí. E nada, pareceume unha boa idea de cara a motivalos e motivalas a que sigan. E si, pois, bueno, teño moitas ganas de que escoitedes tamén o que teñen que dicir os peques. Bueno, despois a páxina web, como vos dicía, é un espazo donde, pois, ademais de funcionar como un repósito de entrevistas e dos podcasts que poderes atopar, aquí xa vos anticipo que, bueno, o segundo programa é Ainhoa Lameiro, que se vai estrear este sábado. A parte diso, hai unha sección de novas, donde podedes ver pois noticias tanto internacionais, nacionais e autonómicas das deportistas. Neste caso son en formato escrito, non é radiofónico. Pero, bueno, tamén me apetecía porque é unha forma de tamén estar constantemente actualizada coas noticias deportivas, que é o que me gusta. E nada, bueno, tamén hai unha hemeroteca, por suposto. E bueno, despois o contacto, que xa despois vos lo ensinarei, pero por si alguén pois, de aquí coñece a deportistas ou é practicante ou quere se poñer en contacto comigo pois, para calquera cousa, para o que precise, eu estou aberta a
escoitarvos e a recibir todo tipo de opinións e de iniciativas, se queredes incluso colaborar ou algo, que estou aberta a que me faledes. Bueno, as redes sociais, obviamente, como sabemos todos, é un factor fundamental a día de hoxe. Nada, é un pouco máis do mesmo, non? Ali poderedes ver, pois, en vez de os trozos máis destacados das entrevistas, imaxes, tamén teño os titulares das noticias que vou sacando na web. Despois en TikTok teño unha sección que é un pouco máis desenfadada, un pouco máis divertida, donde someto as entrevistadas a facer trends, a facer pequenos retos, e nada, é unha forma un pouco máis divertida de utilizar tamén as redes sociais. Nada, pois eso, se me queredes seguir, está aí o código. Se vos interesa que de verdade contactade comigo, que eu estou aberta a calquera tipo de participación no programa. E nada, por último, obviamente non me quero despedir sin agradecer novamente a Bolsa Nacho Mirás, porque, como decía no vídeo introdutorio, xa a cuantía económica para mí resulta fundamental a hora de poder iniciar este proxecto, pero tamén a confianza. Entonces, eso, mil grazas. Grazas por crear este tipo de iniciativas que realmente a nós, os xornalistas noveis, nos sirve para moito. E nada, eu solo dicir que con que no futuro haxa un pequeno público que considera Quen son elas un medio de referencia galego para enterarse das noticias deportivas, eu estarei máis que satisfeita. Estou moi ilusionada, como podedes ver, co proxecto. E nada, como digo sempre, espero que disfrutedes do resultado tanto como eu estou disfrutando do proceso. Moitísimas gracias, Cintia. Temos uns minutiños para preguntas. Alguna pregunta sobre a convocatoria, que queirades facer a Xaime, que ten aí ademais a chuleta na man, ou a Cintia sobre o proxecto, alguna idea que ronde polas vosas mentes para presentaros para a seguinte convocatoria. Calade agora ou calade para sempre. Animadevos, de verdad. Téndelo aquí, animadevos. Non hai preguntas? Bueno, pois entonces agradecemoslle novamente a presenza a Xaime, a Ramón, a Cintia e a todos e a todas vos que vos achegastes hoxe aquí a este acto. Como estades a piques de rematar, agardamos que para o ano que ven queremos volver a facer esta presentación aquí no auditorio. Agardamos contar con algún ou algunha de vos aquí nesta mesa presentando os vosos proxectos profesionais. Vale, moita sorte a afrontar o TFG con moitas máis ganas, a con maior intención.